Non se escoitaba o audio. Ah, vale. Non se escoitaba o audio. Vale, pois nada, a comezar de cero. Moi boas a todas e todos benvidos a esta nova conversa do Orgullo Galego. Unha conversa especial porque hoxe vamos a falar pois de historia de Galicia con unha das persoas que leva un dos podcasts que eu creo que é referencia neste tema, que é David, do podcast Cifrando a Historia. Pero antes de falar con el, sí que quería pois falar un poquiño, non, das conversas que xa temos feito. Sabedes que temos máis de 120 conversas, están todas subidas na canle de YouTube, algunhas, a gran maioría están subidas en formato podcast no iVoox e no Spotify. Faltan unhas pouquiñas que estamos subindo estes días. Se entrades no iVoox, vades vendo as primeiras xornadas de Entroido de Galiza que fixemos en plena pandemia. E alí tedes tamén moitísimas conversas sobre temas concretos da historia de Galiza, que é, como sabedes, moi ampla e moi variada. Decir tamén que a vindeira semana vamos comezar estas cuartas xornadas de Entroido de Galiza, unhas xornadas que nos van a levar por todo o mes de febreiro a diversos entroidos <coughs> do país. Vamos falar tamén, vamos a analizar un pouquiño pois cuestións teóricas. Sobre Entroido, como é o papel da muller a nivel de Entroido, a súa participación, o seu papel, etcétera. Vamos a falar tamén de temas tan interesantes como a ritualidade do porco no Entroido, todo o que hai arredor deste animal. Pero hoxe vamos a outro tema, hoxe vamos a falar con David, que é o creador do podcast Descifrando Historia, que se non seguides podedes seguir tanto no iVoox como no Spotify. E tamén, como digo sempre, aínda que vamos ir conversando os dous, se queredes facer algunha pregunta, podedes deixala no chat. E máis, anímovos a facer preguntas, porque aí sí que podemos tocar temas pois que quizáis eu non lembre ou non metera nas preguntas, etcétera. Entón, vamos a darlle paso e vamos alá. Moi boas. Boa noite, Borxa, que tal? Como estades todos por aquí? Que tal? Xa estaba pensando agora mentre falaba de, bueno, teño que recortar un pouquiño o comezo do directo porque estiven falando aí 2 minutos eu solo. É que <laughs> Sí, non se che escoitaba, é verdad, polo tema do... É que teño aquí un micro, bueno, que é un micro novo, que aparte, claro, antes eu entraba polo son do ordenador, logo comprei un micro que a verdade mellorou bastante o son, pero ás veces apágase só. Ten aquí unha luz que me di cando está encendido e cando está apagado, e apágase só entón desta volta non me fixei, bueno, din aí un monólogo, pero bueno, a xente que vexo que sigue entrando a xente que está no chat, dan por aí a boa tarde dende Montevideo, Uruguai. Ah, mira que ben. Van saudando por aí. Bueno, agardo que agora escoiten ben e que se animen tamén a facer preguntas, reflexións, etcétera, porque a idea é un pouquiño, pois, aparte de conversar nós, pois que a xente que estea no chat que deixe algunhas preguntas. E tamén a xente que nos estará a escoitar xa días, meses ou anos posteriormente nestas conversas que quedan subidas nas outras plataformas, e tamén polos comentarios poden deixar as súas reflexións. E como digo, bueno, darche a benvida e en primeiro lugar darche as grazas pois por poder vir, que sei que xoves ás 9, estamos cansados toda a semana e bueno. No, pero eu estou encantado de estar contigo aquí, de estar con Orgullo Galego por un tema de que eu levo vos seguindo pois desde os 2000, o 2018, teño que recoñecer que sodes unha canle referente, animastes en certa parte, xunto con outras, a que eu creara a miña conta de divulgación. Entonces, Borxa, eu douche as gracias tamén a ti porque os teus anos de traballo detrás desta conta son tan. De verdad que non sabes, ao mellor non eres consciente da xente que está detrás que podes animar a que o día de mañán cree o seu contido. E eu xa che digo que sou un deles. O sea que... E eu, joa, e eu agradecerte tamén porque o contido que tes tamén tú no podcast é unha pasada, unha maravilla. Eu <laughs> estou aprendendo moitísimo, porque aparte algo do que require o Orgullo Galego e tamén ti para os teus vídeos é que tes que estar permanentemente, bueno, aprendendo, coñecendo cousas novas. Claro, os que nos interesa a historia e todo iso, é como que xa che sae automáticamente, porque, é dicir, tes que sempre ir coñecendo cousas novas e a mí, por exemplo, axúdame moito os podcasts e, como digo tamén, joa, eu un dos obxectivos que tiña con Orgullo Galego ao principio era que proxectos como o meu ou como outros, non? Quero dicir, que se multiplicasen, que eu, pois que haxa, e supoño que tamén un desexo que tes ti, pois que podcast como o teu, ogallá que un día haxa 300 canles e podcast sobre historia de Galicia, eso sería tremendo. Sí, eu creo que ese é un dos desexos que máis temos a xente que creamos así contido en galego e tal. Eu creo que é unha alegría, eu cada vez que descubro unha canle nova, aínda que non sea de historia ou de cultura de Galicia, sempre me alegro un pouco. Sempre estou bastante contento porque digo, jo, va, ao final, mira, hai iniciativas brillantes que merecen a pena. Entonces, mira, a túa e outras, a min, a Galicia medieval no Twitter no seu momento tamén, axudáronme a facer o meu. O sea que, mira, se eu a ti che dou a coñecer cousas, e mira, ti máis a xente que tamén traballaron contigo me animastes aquí a facer isto, pois mira, ao final é Pois sí. é unha maravilla. Eu sempre digo, si algo, de feito outro día estaba no concerto de Baiuca en Compostela e sí que se chegaron alí unhas rapazas dicindo, joa, grazas ao teu traballo,. Volvín a falar galego e tal, e xa mo teñen dito algunha vez e esti, joa, ás veces, eu moitas veces cando che din, digo, joa, xa, eu son moi cortado e digo, pero si non, simplemente teño unha conta en redes sociais, pero non es consciente de que realmente a xente moitas veces o que fas ti ou moitas outras persoas que crean contido, e sí que inflúe de verdade en moita xente, sabes? Sí, no, eu xa che digo, teño unha experiencia moi moi boa, porque ademais recibo, claro, son mensaxes privadas que non fago públicas, de xente, máis, bueno, que xente que decide comentar e tal, pero as mensaxes privadas que me chegan, de verdad que son, non sei como explicarche, que dices ti, de verdad o que fago ten tanto valor para ti? Bueno, pois eu alégrome, Sí. pero bueno, é así. É así, o sea que te entendo perfectamente e sobre todo vos que tendes un montón de seguidores, sei que influenciades non só a xente de Galicia, senón ao mellor a xente emigrada ou de fillos de emigrantes, netos e tal, que están descubrindo un pouco de onde veñen porque entonces sí son a maravilla, porque sei que tendes moitos seguidores tamén de Sudamérica. Fora. Sí. E máis con todo o contido que hai por aí agora, que tamén hai contido moi moi rancio, moi, quero dicir, moi de xerar odio, moi de xerar enfrentamento, tamén é importante que haxa proxectos que xeren, pois bueno, eso, coñecemento, enriquecemento e para a xente e todo iso. E mira, din por aquí María Fernández, facedes un gran traballo de divulgación da nosa cultura e da nosa historia, parabéns aos dous, e tamén dá boa noite María Levo, que di sempre un placer escoitar a David. Ah, María Levo, é un placer tamén escoitalo a el, tamén o meu tocaio, <laughs> como se, bueno, eu del, tocaio del, <laughs> que el é maior que min. Bueno, para comezar un pouco así coa, bueno, a conversa realmente xa comezamos hai tempo, pero sí que che quería preguntar o que se pregunta sempre, un pouco como naceu a idea do proxecto, non? Un pouco que eso, que obxectivos tiñas ao inicio deste proxecto, si ti realmente antes de crear o podcast pois xa tiñas inquedanzas, non, pola historia en xeral. Sí, pois mira, ou como che comentaba ao principio, a influencia de contas como a vosa foi fundamental, máis a de Galicia Medieval, Manuel Gago tamén. Entonces, eu, estudiante de historia, acabei a carreira e dixen, bueno, ahora mismo atópome un tanto saturado e necesito descansar un pouco, e bueno, decidín pois reflexionar durante ese ano e dicir, mira, a min sempre me gustou a divulgación, porque claro, a docencia, bueno, non era o meu maior agrado, despois certo o ámbito da investigación da historia está, por así dicilo, económicamente, e moitos saberano, está bastante mal pagada e demais. E dixen, mira, a min sempre me gustou divulgar, eu son consciente de que a nosa historia, a historia de Galicia, non, vamos, non está nada espallada pola población, a maioría non coñece o seu pasado, non coñece nada, elementos importantes que permitirían ter outro tipo de sociedade. E nada, decidín, dixen, mira, seguí a vosa voz durante moitos meses, a Manuel Gago, dicía, mira, eu quería ter algo así, no? Empezar por tal, pero claro, algo que fora diferente, porque despois tamén estaba Mazarelos, que tamén ca súa revista de historia e tal, pero bueno, dixen, mira, unha vez estaba escoitando, pois, non sei se era un podcast, non sei, creo que o Público, o periódico Público tiña un podcast, ou ten, nese momento estaba escoitando, e dixen, ostras, pois mira, me parece que esta é a miña alternativa, porque é bastante doado de facer, non teño que ter grandes dotes, porque eu non son técnico de audio, nin de vídeo, nin de nada, dixen, no, mira, non teño que ter grandes dotes de edición, nin de nada, hai xente interesantísima en Galicia coa que falar, hai historiadores importantísimos, historiadoras importantísimas, xente do mundo da cultura en xeral de Galicia que merece ter un espacio, por lo menos, para falar destes temas. Alá fun, creeino, é verdad que ao principio, bueno, pois <laughs> as cousas, bueno, ti sabralo ben tamén, os principios sempre son un tanto estraños porque Sí. non sabes se o estás facendo ben, se o estás facendo mal, pero bueno, tú continúas, un vai continuando, vai facendo as cousas mellor, peor, pero vai avanzando. Non esperei a ter as cousas perfectas porque se espero, aínda a día de hoxe non publico nada,. Porque non teño nada perfecto. Xa, enténdote, sí, a min pásame o mismo, ou tirar pa diante ou ter unha insatisfacción permanente de, Exactamente, no, porque eu claro, agora vexo os meus vídeos ou os meus podcasts do principio e digo, jo, va, David, realmente son bastante, bueno, pois así, pero bueno, eu é o que acabas de dicir ti, é unha se non empezas e non vas mellorándote a ti mismo, nunca empezas, porque perfecto, Claro. perfecto, non hai nada. E unha vez que xa, bueno, pois empecé a rodar un pouco, combineino con facer o meu máster, que me especialicei en bibliotecas e tal, e bueno, iso, fun combinando, traballando, e pouco a pouco, ao ver a resposta desa xente, desa pouquiña xente que me iba dicindo: "Oi, pois mira, está ben a idea". Entonces eu, ao ver que empezaba a gustar, pois sí que empecé a mellorar. Entonces sí que fun invertindo un pouco máis ao mellor en perder máis tempo en editar, en comprar un Claro. micro, en ser máis consciente de que teño que, bueno, de que tiña que ter unha boa imaxe, unhas boas edicións de fotografías e tal, é dicir, crear un poquiño, aumentar un pouco máis a calidade en todo o que eu puidera. Claro. E a partir de aí, pois, hasta hoxe. Que pasa? Que, repito, xa te digo, se eu ahora mismo, se eu ahora en xuño miro as cousas que creei ao mellor en enero deste ano, é dicir, hoxe, diría, jo, va, puidéchelo facer mellor, pero é así. <laughs> O sea que... Xa, comentábame outro día unha persoa, e eu creo que sí que é así, que nós, eu creo que estamos acostumados por todo o contido que hai en redes de ver vídeos de boa calidade, mala calidade, o sea, quero dicir, é como que igual soportamos máis un vídeo mala calidade, pero quizáis onde sempre me decían onde tes que traballar máis é o tema do son, porque se non se escoita ben ou non tal, a xente non escoita. O sea, podemos ver un vídeo no YouTube de calidad regular, pero se non se escoita ben e tal. Entón, pero bueno, claro, nós á vez tampouco somos eso, non somos Ibai, non, aí con eses recursos No. que tal. Entón, é algo que vas traballando permanentemente e que eu creo que a xente entende, ademais. Sí. Pero xa che digo que é unha cousa que nos pasa eu xa te digo, non só, mira, se ti estás de acordo co que estou dicindo eu, imagínate pois todos os que creamos, que estaría ben un día reunirnos así, que tampouco é que seamos 500, pero molaría reunir, é que realmente os inicios son parecidos para todos, eu creo que sí. Eu frústrome moito, e aínda a día de hoxe frústrome porque vexo algo e non digo, va, non estou contento, tal, ou esto, non son capaz, quero dicir, sei que ten que ser mellor, pero non son capaz e a veces frústraste, pero dis, bueno, co traballo, quero dicir, percorrendo o camiño vas mellorando, sabes? Entón, Sempre, eu sempre. vexo agora cousas xa hai un ano e digo, madre mía, ou vexo, Sí, e xa vexo tamén. cousas do 2016 e digo, dios. Claro, pero tamén vas tamén, eu, bueno, eu por lo menos no meu caso tamén vou copiando, entre comillas, entendámonos, vou mirando cousas que me gustan noutros, que me gusta en vos, que me gusta noutros creadores de contido, e digo, mira, pois vouno adaptar a min, eu creo que isto me pode quedar ben na miña, imos aprendendo entre todos e iso creo que está ben. Outra cousa é calcar é copiar literalmente contido, pero bueno, hasta iso non se deu hasta ahora. Pero iso. Sí. Sí. E por exemplo, cando comezaches ti co podcast, naquela altura había algún outro podcast ou programa ou algo que tocase temas como teus ou que falase de historia? Falo a nivel galego e á vez pregunto xa agora, estes anos despois, un pouco, quero dicir, como ves 4 anos despois? Pensas que tamén este mundo mellorou a nivel de podcast historia? Cando eu comecei, a ver, é que sabes o que pasa? Que un non pode pensar que sempre é o primeiro, entonces non vou dicir que son o primeiro, pero sí que creo que a nivel contido de audio, de podcast e tal, eu diría que se non son o primeiro, eu un dos primeiros, porque a maioría da historia de Galicia sempre se divulgou en formato escrito, de vez en cuando algún documental que fai alguén, algunha produtora ou a Televisión de Galicia ou bueno, o Consello da Cultura Galega ou quen, bueno, quen sexa. Pero así a nivel de podcast é que cada mes haxa programas e durante, porque eu empecé en 2020, estamos en 2025, 5 anos casi, publicando podcast sobre a nosa historia, máis divulgación en redes. Divulgación en redes sí que había. Como che dicía, pois tamén por eses tempos ou 2 anos antes ou así, comezou a revista Mazarelos, que tamén trouxo algo de aire fresco á historia de Galicia e demais. Pero sí que creo que a nivel de audio son dos primeiros casi seguro. Casi seguro, sí. Se mellorou? Pois é que eu tampouco, salvo vos, que facedes de vez en cuando conversas de historia de Galicia, estaría eu tamén, pero así recurrentes. Que saquen, eu non sei, no, ahora mismo non se me vén ningunha á mente, e se me olvido e despois me acordo, pois pido perdón, pero ahora mismo non. Sí, que eso tamén falaremos logo diso, pero eso tamén di un pouco cual é a situación de historia de Galicia e un pouco o que lle queda por diante, non? Sí, efectivamente. Efectivamente. Que, quero dicir, é sinónimo, non? O sea, quero dicir, é chamativo pois que a historia de Galicia precisa normalizarse moito máis, porque se estivese normalizada a nivel social habería podcast, habería de todo. É certo que agora, pois, por exemplo, Nós Diario fai bueno, moito dese tema e tal, pero digo, a nivel de podcast e tal, sí que, bueno, queda moito por avanzar. Sí, o Nós Diario, despois Bailando con Reis e Raíñas, sacaron, é dicir, podcast, o de Galicia Confidencial, o de Historia de Galicia, como se chama? Ahora mismo non me lembro. Tamén tamén sacou Que dirán os rumorosos, creo. Tamén sacou podcast, pero claro, eu estou falando de recurrentemente como un espacio. É dicir, eles fan sete ou oito podcasts, publícanos e acabouse. Pero como a nós, como a ti, como a min, como a máis xente, pero nós, porque somos os que estamos aquí reunidos, que vayan sacando recurrentemente un episodios, é moito traballo, porque a xente ao mellor pensa que, pero é moito traballo, tes que planificar entrevistas, falar ca xente, que a xente este dispoñible, informarte, construír todo o tema, é complicado, que efectivamente non estamos obrigados, pero é un traballo que eu sei que hai xente que o valora un montón, e por iso, e sobre todo os que algúns dos que comentaron aquí no chat, que sei que o valoran un montón, pero despois hai outra xente que pensa que isto que son nada, isto chamamos ao invitado e en 2 minutos xa temos montado E ademais unha conversa con unha temática histórica require un esforzo extra porque tes que ter, quero dicir, coñecer o tema que preguntas, tes que ter, quero dicir, unha rigurosidade, bueno, quero dicir, non é algo tan sinxelo. E logo que, No. bueno, non sei se che pasa a ti algunha vez que ás veces traes un convidado que dis ti, joder, é unha persoa que lle teño tanto respeto, que pa min é un referente, pois eso, na historia que imposte esa, quero dicir, esa presión enriba, non? Sí, eu cando trouxen a Ramón Villares, claro, foi meu profesor, pero claro, unha cousa é ser profesor e outra cousa é gravar con el un podcast. Cando falas con xente, como dices ti, cunha gran autoritas, por así dicilo, que dices ti, teño que estar á altura porque se non estou á altura vai dicir, va, menuda entrevista aquí que me fixo que non me sacou nada en limpo. Sí, a min pero bueno. ao final compartimos bastante, <laughs> compartimos bastante Sí, pero bueno, eu, mira, cando fixen o proxecto do Reino de Galicia no 2021, que tamén agora moitas veces vexo cousas e digo, madre mía, a calidad, pero bueno, quero dicir, daquelas con historiadores de referencia, Anselmo López Carreira, bueno, moita, Anselmo. Sí, Xosé Andrade Cernadas, etcétera, e claro, e sempre dicían eles, mira, todo isto é necesario, esta divulgación en redes, porque durante moitos anos a historia estivo como en ambientes moi selectos, moi concretos, moi incluso de elite moi concreta, moi académicos, e é necesaria sacala á rúa, sabes? Entón, que é algo que falaremos despois, que eu creo que pouco a pouco está a conseguirse. Mira, din por aquí, dima de Alevo, difícil equilibrio entre o perfeccionismo e o conformismo. Víctor di que necesarias son as canles como as vosas, como ben dicides o Vallau verá ducias elas, e di Xonxa. Oh, gracias, Víctor. A calidade da edición e do audio mellorou moito. Acordo unha entrevista a Pilar García Negro de David que se escoitaba fatal. Sí, graveino co móvil. <laughs> Graveino co móvil. Ah. <laughs> Sí, Pois sí, mira. pero eu tiña tanta gana, ahora que me recorda aí Xonxa os primeiros programas, eu tiña tanta gana de falar con esa xente, tiña tanta gana que me daba igual a calidade do audio porque pasaba, o sea, paso, pero os inicios sempre son especiales, non? Sempre teñen ese toque de tal. A xente ca que falei a día de hoxe, a verdade é que é un mérito, eh? Falei con xente moi, moi, moi grande, moi que eu que son culturalmente e históricamente moi importantes pa min. Moi, O sea, efectivamente, efectivamente. E por exemplo, quero dicir, o podcast levas, que, se non me equivoco, que 4 anos, non? Sí, eu vou cumprir 5 en outubro deste Vas cumprir 5. E como, quero dicir, como foi a acollida, tanto ao comezo como ao longo destes anos ata agora a actualidade? A acollida ao principio foi ben, tuvo que ir ben porque senón eu diría, jo, va, o que estou creando non está... Pero eu creo que a xente tiña tantas ganas. de que houbera un espacio de historia de Galicia recurrente no tempo que dixo, mira, que decidiron darme como unha especie de mira, non é o mellor contido do mundo, non é o mellor audio, non é o mellor vídeo, non é o mellor que sexa, pero vámoslle dar aí ese non sei como dicilo, vámoslle dar ese margen de error, por así dicilo. Vamos deixar que mellore e a partir de aí que nos vaya traer. Eu creo que conseguín iso, eu creo que conseguín que a xente me apoiara ao principio de todo, que tiña unha calidad pois normaliña, tirando a mala, e co paso do tempo sí que creo que fui mellorando, e a xente fíxomo saber tamén porque, bueno, pero eu creo que é por iso, polo tema de que necesitábase un espacio, eu creo que a xente estaba ansiosa. E a acollida co paso do tempo mellorou, eu tamén desde estes últimos meses pasei de publicar dous a publicar un, entonces as escoitas por neses episodios aumentaron, parece ser que ao publicar un por mes a xente escoita máis o último, entonces e aumenta como as visitas, as escoitas, e entonces eu diría que bastante ben, a acollida moi boa, eu non creo que poida pedir moito máis, teño, pois, non sei se son entre iVoox e Spotify, son 3500 oíntes, o sea, suscriptores, xente que decidiu, sabes, anotarse aí. Que é moito. Sí, para ser Spotify, o sea, en Spotify creo que son 2000, en iVoox son 1500. Creo que está ben, creo que é unha boa cifra, tendo en conta que é historia de Galicia, que non a todo o mundo lle gusta, que algunhas conversas son máis divulgativas e outras non. Despois a mí tamén me pasou que houbo invitados ou invitadas que sí que me esperaba ao mellor un pouco máis, e sí que é verdad que me quedou ao mellor algo, pero non ao mellor non por culpa miña precisamente, sino porque esa persona ao mellor non se lle dá ben ou nese momento estaba algo apurado ou nerviosa e non quedou de todo ben. Iso tamén supoño que algún día che pasaría a ti. Sí. Entonces, pero E logo hai con xente que flúes máis e con outra que igual non flúe tanto non porque teñas menos feeling, sino porque igual é máis seria ou igual, bueno, simplemente hai menos conexión, non? E con outra que flúe vai soa, non? Sí, hai veces que unha persona che facilita facerlle máis preguntas, outra que farlle preguntas para que responda dunha maneira máis... Sí, hai de todo. Eu creo que tuven de todo, programas de todo tipo, e iso algunhas mellor, outras peor, pero xa che digo, os temas pa min, obviamente, porque eu estudiei historia e gústame a historia de Galicia, pa min son todos interesantes, claro. Claro. E, bueno, eu creo que tes algo bo e é que aparte fixeches o que sempre se di que hai que facer, escolliches un tema que che apasiona e ademais ocupando un espazo que non existía, o sea, quero dicir, xa só a quen lle interesara a historia de Galicia en podcast, xa che tiña que escoitar a ti porque era o e é o que hai realmente, quero dicir. Claro, acá sí, efectivamente, tes razón, por iso cuadra co que che dixen ao principio tamén, o sea, ahora mismo que é ao principio non é que fora moi bo, non é que tuvera moita calidade, pero claro, como é o que había, pois vamos a escoitalo porque polo menos é historia, no? Sea mellor ou peor, pero sí, Sí. estou de acordo. E en canto aos temas, á hora de escoller os temas para o teu podcast, quero dicir, escolles os que ti penses que son de interese xeral ou combinas tamén con temas que che gustan a ti a nivel persoal? De todo, de todo. Hai épocas nas que eu me deixo levar polo que vou vendo nas redes sociales ou alguén que saca unha tese ou un libro e digo, ostras, mira, este tema é interesante, vouno meter. Outros que digo, mira, eu quero falar deste tema que sempre me interesou e vou buscar a persona idónea para que dé explicacións máis profundas. Despois hai outros pois que simplemente o fago pois porque quero traer de todo. E tamén, outra cousa que eu teño, e que pódelle gustar a outro, a uns e a outros no, é que eu intento traer personas de todo tipo. Personas que sean máis conservadoras, entre aspas, cando fala da nosa historia, e personas que sean pois máis bueno, máis abertas a outro tipo de interpretacións. Que pasa? Obviamente non vou traer a unha persona que negue cousas evidentes, no, estou falando, non vou traer a Pío Moa, non, sabes, a Pío Moa se falara galego non o traería, sabes como che digo? Non vou traer unha persona con ideas un tanto tal, pero sempre e cando se respecten certos parámetros e demais, eu intento traer personas de todo tipo, hai algúns que lles pode gustar, outros que non, pero eu penso así de momento. E logo tamén algo que che quería preguntar é se ti pensas que facelo en galego, digamos que axudou ou lle deu unha potencialidade extra ao teu podcast. Sí. Eu creo que axudou ao 100%. Historia de Galicia en castelán non ten moito sentido, Claro, claro. Xa poñéndonos quisquillosos co marketing, no? Claro, Eu creo que Historia de Galicia en galego, Historia de Cataluña en castellano, eu creo que tira máis en catalán, no? Claro, Historia de País Vasco, é dicir, é como que vinculas esa a historia pois co idioma e demais. Entonces eu creo que foi un acerto 100% co galego e non me, xa che digo, as oportunidades que tuve, as cousas que fun facendo hasta a día de hoxe de divulgación por aí, se non o chego a facer en galego, eu creo que se fixera un podcast de historia de Galicia en castelán, se che son sincero, non me iba a escuitar casi nadie porque non tampouco a maioría da xente que lle interesa a historia de Galicia, eu creo que ou é, se non é galego falante, polo menos é amante da nosa cultura moi profundamente. Que os hai, hai galegos e galegas que falan castelán, pero que aman a lingua, sí, sí, exactamente, respetan todo. Que eles non falen galego, bueno, pois non pasa nada, tamén hai que ser respetuoso con iso, pero así que a maioría lles gusta, lles encanta, e non hai ningún problema porque os fagan en galego e demais. O sea que eu creo que se che pregunto a ti o mismo, vanme dicir que sí, que foi un acerto. Sí. Sí, a mí sempre que preguntan, eu sempre digo, se fixera o proxecto en castelán, non sería nin a mitad non, sería do que é orgullo hoxe. galego, orgullo galego, orgullo galego en castelán. Non ten sentido. Sí e aparte que xa hai moitísimas páxinas e proxectos sobre Galicia en castelán, entón, diste, bueno, pois Permíteme dicirche que os que hai en castelán tamén o enfoque que teñen son todos iguales. O teu enfoque é distinto. O teu enfoque é totalmente distinto. Con un enfoque moi, digamos, a ver, non todos, pero hai moitos moi, como podo dicir? Efectivamente, moi folclórico, folclórico. sí. O teu non é folclórico o voso proxecto é de outra maneira. O voso proxecto é máis, ten unha parte de cultura, de historia, de folclore, de festas, do que sea. A identidade, pero sempre ten un con valoración positiva hacia a identidade galega. Eu creo que as contas en castelán que hai de historia e de cultura, a maioría, non todas, pois sí que certo folclore, eu sigo bastante páxinas de porque, bueno, temas de fotografías antigas, no? Ah, Galicia, publica unha muller cunhas vacas, no? E os comentarios son bastante graciosos porque, ai, mi Galicia, non sei que. A ver, a ver, a ver, a ver. Ou cuando mitifican certas fotos que dis ti, ostra, vese que había unha pobreza evidente e mitifícanse e tal, dis ti, joa, quero dicir, Ai, mi abuela era de allí, mi Galicia. No, no, vamos a ver, calmádevos un pouco que non pasou. Entonces o teu é totalmente diferente, o teu é unha valoración positiva de casi todo o que temos. Entonces, basicamente, a miña intención, é verdad que se me olvidou cando me preguntaches os dos obxectivos, un dos meus obxectivos era, por así dicilo, aumentar a autoestima da xente que me escoita, porque aumentar a autoestima como sentimento de pertenza como galego. E non quero que se me malinterprete cando digo isto. É dicir, eu quero, porque eu, jo va, no meu entorno familiar, eu escoitei comentarios negativos con respecto, ah, bueno, tal, ah, sí, pero que Galicia, ah, é que isto, sabes, é que eu escoiteino propiamente, no? Entonces, quero en certa parte subirlle esa autoestima. Entonces eu creo que se o conseguín con algún, mira. Pois mira, pois sí. E non sei, falando de eso que conseguiches con algunha xente, ao longo destes anos conseguiches tamén, por exemplo, ter haters, ter algún troll ou tal, digo porque a historia de Galicia, como o relato histórico que se vendeu sempre que Galicia, o Reino de Galicia non existiu, foi un apéndice sempre de León, a historia, bueno, non, nunca existiu ou sempre tivo un segundo plano, cando realmente mostras que hai outros relatos distintos, adoitan saír, no, xente negándoa. Entón, por eso pregunto no teu caso si tiveches casos así. Eu, como che comentaba ao principio de todo, que cando aínda non estábamos en emisión, eu dicíache, que sabes que pasa? Que eu de momento teño pouquiños seguidores. Teño, non sei se son 7000 en Instagram, e son 1500 en TikTok, e despois son 4000 en Twitter, pero Twitter cada día uso menos porque, bueno, é unha esa rede social, desde que se chama X, a verdade é que non hai nada casi aproveitable aí. Entonces, o tema que se me foi ahora aí co de X, haters. No, eu considero que como todo creador de contido en galego algunha vez sufriu algún tipo de comentario, tanto polo que contas ca historia como que no. Twitter Claro. é o lugar con máis haters, sin duda, creo. É a rede social con máis haters, sin duda. Despois diría que TikTok e Instagram, a verdad, a Instagram, a verdad, é das máis, por lo menos no meu caso, das máis benévolas. Casi non teño comentarios de nada, pero sí que é verdad que eu empecé a publicar en abril vídeos en TikTok, e se colles, pois, teño un vídeo no que, bueno, se meten, bueno, pois por falar en galego, que me dicía que che parece que se che fala o ruso, e despois Xa. publiquei un vídeo en decembro que falaba, bueno, que no que falo, explico por que creo que Reis falaron galego, no? E, bueno, aí xa te podes imaginar o que hai. Xa. Aí xa te podes Xa. imaginar o que hai. Que si deturpamos a historia, que si somos Xa. uns tremendos nacionalistas que non temos nin idea, solo por dicir que Alfonso VI falaba galego ou porque Alfonso VII falaba galego porque naceu en Caldas de Reis. O sea, iso é un feito histórico constatable, no? Xa, xa, Naceu en Caldas xa. de Reis, foi educado por familias nobres, o máis seguro é que falara galego, no? Bueno, pois que non teñen nin idea, que a mí fíxome gracia unha señora que me respondeu, te recuerdo que en Galicia, en la Edad Media tamén se hablaba castellano. E eu contesteille, que é unha cousa de sí, o castellano que é a lingua orixinaria dos pobos desde sempre porque realmente a xente, o sea, vamos a ver, na Edade Media, históricamente, é que todos os historiadores e todos os filólogos, o 99% da xente que vivía en Galicia falaba gallego, é a realidad. Sí. Despois sí, que habería catro nobres que falaran castellano polo tema E que posiblemente non sabían falar castelán, no sentido de que, No. quero dicir, algo tan sinxelo como que os nosos avós, mesmamente, que xa teñen moitísimas ou tiñan moitas dificultades en falar castelán, imagínate hai 4 séculos. De feito, hai un pasa que non quero meter a zoca, pero hai aí un documento, non sei se era na época de Carlos V, bueno, non sei, que era como un decreto, como unha carta que se enviaba á corte dicindo que en Galicia que custaba, bueno, que a xente que lle custaba moito entender o castelán, isto fala do século XVI, XVII, heino de Pode buscar, ser perfectamente. heino Pode de ser, buscar, sí. porque aparte, creo que falaba del, creo que Carlos Callón no seu libro, creo que falaba del, ou tamén Alexandre Pérez Vigo heino de buscar e heino de publicar, Dos dous pode pero ser, sí. Sí, pero quero dicir, e dicía, século XVI XVII, de que a xente de Galicia tiña unha dificultade grande para comprender o castelán, non? Entón... É que vamos a ver, é que é totalmente, vamos, comprensible, no? É dicir, hai probas, reino de hasta os propios, é dicir, no momento, na época, e isto pregunteillo a varias personas, a varios historiadores e a varias historiadoras, e todas me resposta o mismo. Nesa época, todo o mundo, vamos poñernos no século XVI e XVII, todo o mundo, e fora de Galicia, era consciente de que a coroa de Castela estaba formada por reinos, reinos, ok, reinos, é dicir, reino de Galicia, reino de Navarra, reino de dentro do reino de Galicia sabíase que se falaba galego e que todo o mundo falaba galego. É unha cousa palpable históricamente e todo o que queiras. E incluso hai constancia, non sei como se chamaba, Beatriz, non sei, era, non me acordo ahora é dicir, de nobres que se sabe que falaban galego, pero sí que cando tiñan que escribir, pois o facían en castelán, a maioría. E aínda así hai exemplos de xente que escribía cartas en galego, pero que o galego era 99% lingua e que o que dices ti, a maioría da xente era monolingüe en galego tamén. Que despois o tema todo, iso é máis recente, o sea, iso é moi recente, o de que en Galicia falemos as dúas linguas é moi recente. Eu diría que do século de mediados do século XX pa diante. Penso así, mentiría se che digo que no. Sí, aínda lía eu hai un ano así nun libro que falaban que se pensaba que a comezos do século XX en Vigo que máis o 70% da poboación era galego falante, ou sexa, quero dicir, son, ou bueno, mesmamente aquí falas con xente moi maior, xa dende hai 10, 15 anos ou tal, e xente galego falante que che di, no cando eu era pequeno, falamos dos anos 30 ou así, en Vigo castelán falaban catro, ou sexa, quero dicir, é un fenómeno moi, moi recente e ademais é moi dramático no sentido de que en 100 anos, por exemplo, pasamos de que de ter unha poboación monolingüe en galego a ter unha parte da poboación que non ten competencias para comunicarse en galego, é tremendo. Totalmente. Pero vouche dicir ahora, vou facer un pequeno inciso co de Vigo que dixeches ti. Eu teño sorte porque últimamente, que eu non suelo ir moito a Vigo, 5 ou 6 veces por ano, non máis. E últimamente teño falado, o sea, teño falado, non sempre falo, no? Pero últimamente cando teño falado en galego, en sitios que a verdad un tanto extraños, pero fálanme en gallego, o sea, contéstanme en gallego. Sei que son castelán falantes, Sí. pero cambian. É unha cousa que me está sorprendendo pa ben, a verdad. O sea, Sí, en de Vigo, que fan un eu esforzo levo por. Sí, eu levo en Vigo 18 anos e quero dicir, Pero é escoitas que che galego estou falando, perdón, é que che estou falando nivel Casa das Carcasas, eh. O sea, Ostras, joa, sí. Estouche Sí. falando dese nivel, que entrei, Sí. dixiñe, mira, perdona, tendes aquí un cable tal, non sei que. Faloume, eu dixen, ostra, o nivel é este, o sea, que estamos falando dun sitio moi moi extraño, moi, sabes? Sí. O que pasa que hai moitas veces é unha concepción errada así de Vigo, Coruña e tal, pero eu lémbrome un día de publicar aí un tema sobre, bueno, quero dicir, o sotaque propio de Vigo ten, e inda escoitas nas parroquias arredor, ten seseo e geada. E a xente dicíache que non, que é mentira, que en Vigo non hai nin seseo nin geada quero dicir, porque No, está tan se dentro barrido, de non, que No, se dentro de 10 anos dirase que nunca se falou galego en Vigo. Claro, O sea, sí. claro. Sí. No, xa se di de que, bueno, que en Vigo nunca se hablou mucho gallego. É mentira, é mentira. Claro. Eu, eso é mentira. E hai moito galego falante pois que igual pola presión social fala castelán, pero que unha vez ves que lle falas en galego, xa cambia automaticamente Sí, eu e ves que iso se nota máis noto. cómodo. Totalmente, sí. Eu iso noto sobre todo así con rapaces pequenos que eu a veces traballo con eles, e ao mellor son 10 rapaces, ponte, e sete falan en castelán, tres falan en galego, pero que fan eses tres? E eu seino porque os escuito e porque os pais mo dicen. Falar castelán. Claro. E así imos estando aí na rolda, na roda, hasta que no, en 2050, no, es que en Vigo nunca se habló Nunca se gallego habló. y porque aquí sempre fueron moi señoritos e tal e cual. Ao final, pois, van a colar e van mismo, o sea. Sí, efectivamente, é así. E volvendo un pouco tamén, bueno, o tema da historia, tú pensas realmente que a historia, porque nós falamos un pouco, bueno, de que o relato do historiográfico español ocultou sempre o reino de Galicia, ocultou a historia de Galicia, de que agora están saindo, bueno, xa dende hai moito, historiadores que están contando outra visión da historia de Galicia. Ti crees que realmente a historia contada pode ser obxectiva? Obxectiva. A ver, eu Porque moitas veces, quero dicir, a historia tamén é unha xeradora de identidade. Entón, quero dicir, aí hai unha fina liña, non, tamén de que e vemos que na propia historia de Galicia hai no século XIX creáronse relatos de identidade A historia creou o Estado no século XIX. E como creou, pode destruir. E como destrúe, pode tamén xustificarse certos actos a día de hoxe. E pódoche dicir Israel Gaza, Israel Palestina, pódense justificar X cousas ca historia. Aínda que non sea historia, vamos á Biblia, pero vén sendo o mismo porque a Biblia tamén ten as súas partes históricas e todo o demais. É dicir, a historia é unha peza fundamental na identidade, aí deches no clavo. É moi importante, porque a historia é unha a historia son raíces. E as raíces son o que fai que se suxeite, por así dicilo, o todo o demais. É moi importante. É moi importante. Entonces, claro, eu creo que sí que houbo no seu momento certo medo a que a xente soubese parte da historia de Galicia porque conocer esas cousas do pasado, claro, danche ideas. E se che dan ideas, tú esas ideas podes facer actos, e deses actos poden acabar en cousas políticas inconvenientes para o país que pretendemos, que estamos construindo nunha mesma dirección. É dicir, a historia pódeche que facer romper un país facilmente, sí. Esa xente conoce un montón de cousas, pode facelo perfectamente. Entonces, a obxectiva, eu preguntei unha vez a Andrade Cernadas, que falabas antes del, e mira, é manipulable a historia? E díxome, sí, moi facilmente. Pois eu creo que tamén non como é manipulable, tamén pode ser non pode ser totalmente obxectiva. Claro. Entonces, eu creo que sempre hai é dicir, eu como historiador teño que ser o máximo profesional posible. E eu intento selo e creo que o son. Que pasa? Que sempre hai unha parte que te leva. Porque é así? Porque eu creo que é unha parte moi humana que te leva ao mellor a interpretar ao mellor cousa, é dicir, unha frase escrita no século XVI non ten por que significar o mismo na actualidade, ao mellor na actualidade significa outra cousa, porque o vocabulario tamén cambia, en unhas épocas significa unha cousa, en outras outra. Claro. Dito isto, unha cousa é que non sea totalmente obxectiva e outra cousa é que sea moi subxectiva. Iso Claro. é totalmente diferente. Eu intento, Claro. xa che digo, eu creo que a maioría dos historiadores e das historiadoras intenta ser o máximo obxectivos posible. Despois que o logren, claro, despois xa hai algúns que van a cara descuberta. Véxase César Vidal, Sí. Pío Moa e demais, que van a cara descuberta. Sí. Pero, Pero bueno, aquí a nivel galego, por exemplo, eu sí que hai cousas que vexo moi interesantes e é, pois, coller, por exemplo, historiadores galegos que din, bueno, vamos á historia de Galicia que se creou no século XIX, que é fundamental tamén para construir xa, para seguir construindo historia de Galiza xa dende os anos 70, pero que con toda a naturalidade din, bueno, esto é un mito que non é certo, ou esto exaxerouse un pouco, ou no contexto dese nacemento e eclosión de novos estados, pois aquí tamén pa ter a nosa propia tal, digamos que se exaxerou e con toda a naturalidade e non pasa nada, non? Que eu creo que é bo. Sí, e tamén tes que saber ao mellor o contexto, no momento no que o dixo tamén, é dicir, ao mellor se o dixo a finales do século XX, ten sentido que o diga porque é outro tipo de historiografía, é outro tipo de historia. A día de hoxe sí que é verdad que é unha historia máis plurinacional, vamos dicir así, máis respetuosa. De feito, vamos, o que se leva feito nos últimos anos co Reino de Galicia paréceme maravilloso todo, é dicir, todo o que se fixo, os congresos, as iniciativas da Deputación da Coruña que permitiu facer proxectos como o teu, como podcast de Que dirán os rumorosos ou Bailando con Reis e Raíñas, etcétera, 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 libros, tal. Eu creo que ese é un camiño moi importante, porque queiras que non, construen, deixas algo aí por o futuro moi, moi, moi importante. O día de mañán, nenos e nenas, se queren saber algo do Reino de Galicia, eu creo que van recurrir a esa información que se espallou nese momento. Non van ir a 1970, non van ir a 1950. Eu creo que Nin van ir a máis recente. XIX. Exactamente, van ir a máis recente. E a máis recente é máis aperturista, máis que xa lle damos outra interpretación. Sí. Claro. Tú, por exemplo, crees que actualmente a historia de Galicia é descoñecida en Galicia? En liñas xerais. Sí, claro. É dicir, ahora mismo o que estamos aquí falando ti e eu e os que están no chat, os que están mirando isto, claro, dirán que no, é dicir, están aquí porque lles interesa, no? Ou escoitan a ti ou a min, e a xente que invitamos porque lles interesa pero en Galicia, cantos somos? 2.300.000? Máis ou menos, ou 2.100.000, non sei cantos habitantes somos. Ah, máis, sí. Sí, Se deses, vamos poñer que son 2.300.000. Se deses 2.300.000, 100.000 personas coñecen a historia de Galicia ou algo de historia de Galicia, estou sendo bastante xeneroso. Estou sendo bastante xeneroso. É moi porque xa de por sí a historia non é algo atractivo, pero se despois aínda lle poñemos que ten máis os medios copados a historia de España, pois entonces é difícil. Claro. E ademais quero dicir, realmente, claro, non estudiamos historia de Galicia na escola, entón a xente aí xa parte cunha desigualdade total que non sei se quizáis tamén explica que, porque non sei se tes o detectas, non que nos últimos anos é como que hubo tamén un boom de creación de contidos sobre historia de Galicia, a xente, eu noto en Orgullo Galego, interésalle moitísimo, por exemplo, cando falei con Manuel Gago sobre a presencia dos vikingos no Reino de Galicia, a xente estoupáballe a cabeza con eses temas, entón non sei se é un, quero dicir, por unha parte é unha desigualdade, porque non coñecemos a nosa historia no sistema educativo, tamén na universidade, etcétera, ou pero que á vez tamén está xerando que este contido teña moita visibilidade. Exacto, aí olvidóuseme mencionarcho o da educación. Efectivamente, a nivel España, polo menos, a maioría da xente dos estudiantes non lles interesa a historia, pero polo menos, nalgún momento, obligatoriamente van ter que estudiala. Claro, nós aquí en Galicia, a maioría, por lo menos, cando eu estudiaba, é verdad que o outro día pasoume unha persona fotografías do seu libro de segundo da ESO da filla. É verdad que aparece bastante información do Reino de Galicia, aparece bastante información da historia de Galicia, pero, claro, a xente dice: "No, é que non tes nin idea, sí que no libro sí que aparece non sei que", pero unha cousa é que apareza e outra cousa é que o profesor decida dala. Porque ademais non é toda a culpa do profesor, senón que o sistema xa te enfoca, é dicir, tú cando vas á selectividade, a BAU ou como se chama ahora, xa te enfoca para a historia de España, vaiche caer un tema de historia de España, o que sea, pero de historia de España, franquismo, ETA, os Borbón, o liberalismo, España. Nada de Galicia, España. Porque tú o que tes que saber é o importante, que é España. Eso é unha cousa que entonces aí xa partimos dunha desventaxa enorme. Pero, á vez, cando tú lle contas a presenza de vikingos ou cando tú lle falas de cultura celta, cando ti lle falas de todo o tema de toda a nosa historia da Idade Media, o reino medieval de Galicia, de Galicia na Idade Moderna, tal e cual, aí, claro, sorpréndese e dices: "Ostras, eu isto todo non o sei, como non o sei?" Pois non o sabes porque non cho contaron e aínda por encima, pois <laughs> é así. Claro. E tamén, claro, eu ás veces penso e digo, ostra, é sinónimo, o sea, é representativo que, no, por exemplo, no campo da mitoloxía galega ou da antropoloxía, etcétera, a xente sabe máis a mitoloxía nórdica que da mitoloxía galega. Quero dicir, eso resume moito de como, quero dicir, da necesidade da divulgación no noso país, non? Totalmente, sí. Eu cando no, o sea, eu de feito non conozo nada de mitoloxía casi galega, unha pouquiña, pero pouco. Sí, conozo ao mellor máis de mitoloxía vikinga, nórdica, normanda ou que sea, sí, tes razón. Ou por exemplo, na historia de Galicia, quero dicir, na historia en xeral en Galicia, eu vexo moito un orgullo galego, a xente sabe máis dos visigodos que dos suevos. Cando o papel, a presenza dos suevos aquí foi fundamental para Sí, Galicia. foi máis, e sea, foi máis estendida no tempo, no? Claro, Pois, efectivamente. ou porque foi desde o 411 hasta o 585, bueno, e non desapareceron no 585, refiérome. O reino visigodo incluíunos, pero os suevos seguiron vivindo en Galicia, é dicir, ao final, hasta certo punto, Anselmo López Carreira mantén que os visigodos trataron os suevos con certa diferencia política e demais. Entonces, oe, aí hai algo que hai que ver. É dicir, Claro, efectivamente. Os suevos son máis importantes, sin duda, pa Para Galicia. Sí. Pa Galicia. E tamén algo que che quería preguntar é que tocábamos un pouco antes, si ti crees que hai unha eclosión nos últimos anos sobre temas relacionados co Reino de Galicia e coa historia de Galicia en xeral. Non sei se che perdín. Sí, eu escúitote, pero a veces como que xa imaxe. Sí, a min se me conxela a túa imaxe. Non sei se a xente que comente no chat, si nos está a escoitar ben os dous. E que digan por aí, a ver. Sí, eu creo que está habendo problemas de. Ah, agora escóitoche ben. A ver, si, di por aí a xente que todo ben. A David non. Si non, si queres, reinicia un momento, din por aquí non hai problemas. A ver, fálanos agora, a ver si. É que se conxela a imaxe, Hola. a min. Hola, hola, Hola. escoitas? A ver. Sí. Sí, é que É que eu che escoito, pero se che conxela a imaxe. Si non, si queres Eu te reinicia. A ver, dices de... Vale, a ver, a ver, a ver. É que se che conxela a imaxe. Mira, saíuse, bueno, mentras entra el outra vez, tamén, bueno, non sei que vos está parecendo a conversa, si vos está, bueno, si vos está servindo pa aprender algo, tamén dicir que si queredes deixar algunha pregunta, vexo que hai por aí algunha, vouna meter agora tamén. Hola, David. Vale, a ver, agora? Eu agora escóitoche ben. Pasa que se che sigue conxelando a imaxe un pouquiño. Hola. Hola, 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 hola. Non nos escoitas? Borxa. Non lle vai... Non me vai, no? Din por aí será cousa de Herminia. <laughs> Eu é que eu vexo ben, vesme? A min, eu estouche escoitando agora ben, pero se me conxela a túa imaxe. A ver, fala agora. Vale, e se quito así, se quito a imaxe, e se me escoita, polo menos. <laughs> Sí, eu escóitoche perfecto. Escóitoche perfecto, eh. Sí, si queres ahora nun par de minutos mete a imaxe outra vez. Vale. Pero bueno, escóitasme ben, verdade? Sí, eu escóitote perfecto, sí. Va, na, o que che preguntaba antes, si ti pensas que hai unha eclosión de temas relacionados coa historia de Galicia. Eclosión, debería haber, é dicir, o que che comentaba antes de que houbo cousas que se fixeron e desde as institucións estase animando a bastante xente, hai incluso historiadores que sacan libros divulgativos, e demais, no? Está aí tamén Manuel Gago que fai as súas cousas, Sí. pero debería, en moitas veces debería haber un apoio. Eu cando vexo que as institucións dan diñeiro para divulgar, eu creo que moitas veces faise para cumplir unha especie de partilla, de ah, mira, xa dedicamos isto á divulgación, por nós que non sexa, pero sí que creo que hai veces que se divulga, pois iso, cumplimos e xa está, pero a pasión de Sí. divulgar, de verdad que chega á xente, creo que aí sí que falla algo. Non, sabes, cando va, típico, vamos, ano Castelao, vamos imprimir uns Sí. folletos, vamos facer tres actos no Museo do Pobo e listo. Xa cumplimos. Pero que Sí. temos que facer cousas que chegue á xente, que calen na xente. Iso é diferente. Efectivamente. Entonces, creo que faltan accións que chegue á xente, que lle interese, que lle interese á xente normal, por así dicilo. Non sei se me expliquei, pero... Sí. De feito, sí que hai proxectos que se lanzan moitas veces nestes premios e tal, que claro, son proxectos que se fan aí un mes, dous, tres, para iso e quedan aí. E sí que é certo que era interesante que puideran ter continuidade no tempo, claro, porque senón fas ese proxecto, queda ese proxecto queda aí subido, non ten máis divulgación e morreu. Non sei se se nos foi outra Como, vez. a cal te refieres? O sea, No, non sei se refírome me que, podes... por exemplo, escóitasme No, ben, non sei, verdade? Sí. escóitasme. Sí, escóitoche ben. Sí. Creo que vai con un pouco de retraso entre un e outro, pero no, referíame a que Sí. hai proxectos, por exemplo, que, o sea, deste a nivel institucional, pois que convocan eso, premios e tal, en o que ti fas un proxecto para xustificar ese premio e logo ese proxecto queda aí guardado nunha canle de YouTube que non ten máis difusión e claro, era interesante poder darlle continuidade a eses proxectos, non? Sí, exactamente, é máis ou menos o que che dicía eu de sí, moi ben, cumplimos, demos cartos pa divulgar, pero incidencia real na población hóuboa. Sí. Iso Claro, é ese é o iso o que tema. había que determinar. Iso é o que a min me fastidia un pouco, é dicir, ten que haber, Claro. cando se divulga, incidencia real. Claro. E ti realmente, cal pensas dos períodos da historia de Galicia, cal pensas que necesita moita máis divulgación ou máis fomento? Que digas tú, bueno, este período realmente ten bastante divulgación, é coñecido, pero este outro non. A Idade Moderna, o antigo réxime, diría eu. Sí. Porque a pesar de que, bueno, hai xente que coñece cousas do antigo réxime, sí que deixas de perder interés no momento, ah, Galicia, Idade Media, Galicia foi Sí. foi, por así dicilo, o seu momento de esplendor. Vale, e a partir de aí deixamos de interesarnos por Galicia no. Galicia sigue existindo, Galicia sigue pertencendo pois a é un reino que sigue pertencendo a unha coroa, e ademais Claro. eu tamén, isto xa é unha opinión miña personal, que eu son dos que penso que a idade moderna de Galicia é importante porque moitas das cousas que a nós chegaron forxáronse nese momento. Estou falando de introdución. Da plantación de millo, da pataca, que pensamos que non, pero foi a base fundamental dos alimentos na nosa dieta, que moitos dos galegos e das galegas que viviron foi gracias a iso. Despois hai unha serie de construcións como son os cruceiros, e como son os canastros, os hórreos, que tamén son desta época, a gran maioría, e iso xente, Claro. os muiños tamén son desta época, son reformas tal, de feito, se vos fixades, a xente un pouco máis, por así dicirlo, incisiva, verá que moitas pedras de cidades ou de vilas, ou incluso en aldeas, sempre as fechas que hai gravadas sempre son dos séculos XVIII e XIX. Entonces son construcións que chegaron a nós, feitas en pedra, e moitas veces, é dicir, do século XVIII e XIX tamén son reformas das igrexas, fanse moitas reformas, igrexas que antes non eran así, e que a día de hoxe chegaron así cos retablos barrocos que son desta época. Entonces, a Praza do Obradoiro incluso é desta época, é dicir, a Galicia, por así dicirlo, que chega a nós, en gran parte débese a eses séculos, a ese período no que se fan unha serie de cousas que permite que todo chegue a nós así desa maneira. Pero xa che digo que eu diría que sí, que esa é a que máis necesita un pouco máis de divulgación. Despois a contemporánea xa interesa máis, pero esa, idade moderna. Totalmente de acordo tamén, porque sí que é certo que outros períodos como o megalitismo, por exemplo, ou a época dos castros, o Imperio Romano, etcétera, sí que ten, digamos, moitísima máis divulgación e coñecemento, incluso o Reino de Galicia cada vez máis, o período xuevo e todo iso. Pero ese é un período que ás veces dicimos, bueno, aquí, incluso a nivel de reino, non? Aquí xa é un reino dependente, entón miramos con menos interese e non ten por qué. Exactamente. Sí. Eu estou totalmente de acuerdo, o reino suevo, todo iso, pero falta ahora incidir, <laughs> pero bueno, vayamos por partes e tempo ao tempo. Pois sí, pois sí. E logo tamén algo que che quería preguntar, volvendo un pouco ao teu podcast, de todas as conversas que tiveches, cal escollerías ti? Ou, por exemplo, non sei se sabes cal é a conversa que tivo máis repercusión, que tivo máis reproduccións, máis visitas, e por outra parte, cal pensas que é a que a ti máis che marcou, que diste, buf, esta conversa encantoume, bueno, tiña moitas ganas de traer a esta persoa, etcétera. A ver, non sei A conversa que máis che gustan normalmente. É que cando activo a cámara é como que aí xa se me empeza a fallar a conexión non sei que lle pasa aquí ao meu ordenador. Pero bueno, eu por audio pódoche contestar ben. Sen problema, sen problema. Eu sinto pola xente, sinto de verdad non poder non me vai. Vale. Nada, non te preocupes. Vale, entonces, a xente, o sea, as conversas que máis te marca son as do inicio, porque son conversas que che permiten, no, que che dan folgos e ánimos a seguir. Se che salen mal, pois xa os ánimos decaen un pouco. Pero despois sí que conversas que a mí me gustaron moito son co historiador Miguel Cabo, que ten unha forma de falar e de transmitir a información que son moi boas, a mí encántanme, pero bueno, en xeral todas, pero pa non ser un queda ben, por así dicilo, diría que os de Miguel Cabo é un historiador magnífico, aparte deume clase tamén, e na clase transmitía un montón, de verdad que é increíble. Se ese home tuvera un podcast recurrente sería extraordinario, é increíblemente bo como transmite. E despois, as máis escoitadas, como che dicía, ao pasar a publicar un por mes, as máis escoitadas son as últimas, pero sí que hasta o momento, se quitamos esas, pois as de con Manuel Gago, cando a que fixen das cidades, falando das cidades con Manuel Gago, e ou tamén cando fixen o programa do celtismo con Francisco Javier, tiveron bastantes escoitas, mil e pico, e agora pois sí que é verdad que xa aumentaron, a do Reino Suevo con Martín Fernández Calo tamén ten bastantes, ten cerca xa de 2000 reproduccións en iVoox e tal. É dicir, está bastante ben o tema, pero se claro, se me teño que quedar con algunhas, como che volvo a repetir, serían as do principio porque, vamos, son as que che permiten despois ganar confianza. Efectivamente. E mira, din por aquí, di David Álvarez, si podedes comentar sobre a importancia que exista financiamento para investigar, divulgar, etcétera. Refírome ao financiamento público como, por exemplo, o Fondo de Proxectos Culturais Reino de Galicia da Deputación da Coruña. Iso falamos un pouquiño, non, xa. Sí, Sí. sí. Efectivamente, Sí, eu creo que sí. Eu creo que son fundamentais e ademais eu creo que é necesario, como digo, e dicíamos antes, para sacar historia tamén do mundo académico e achegarllo a xente de pé de rúa. E din por aquí tamén, quixera saber o voso pensamento, cal é o motivo histórico máis recente deste presente onde a lingua e a cultura galega sofren esta retracción xeral? Pois mira, eu fai uns anos pensaba que fora o franquismo, pero eu agora empezo a pensar que é xa algo máis, hai varios factores, pero que é algo máis actual, refiérome. A xente no franquismo non deixou de falar non deixou de falar galego. Que pasa? Non deixou de falar galego tamén porque non tiña casi acceso á educación. Claro. Entonces, como non sei se o dicía Ricardo Carballo Calero, a xente non fala galego por galeguismo, senón por ruralismo. Non sei se dicía iso, pero bastante acertado. É dicir, eu creo que no momento en que os nosos avós sufriron moito, iso temos que ser conscientes, sufriron moitísimo. De verdad que non, que hai moita xente que non se pode imaxinar como viviron os nosos avós, como viviron os nosos bisavós e os nosos antepasados. A nosa historia, e a de todo o mundo, pero eu agora estou falando da historia de Galicia, é unha historia de pobreza e á vez de supervivencia. E eu creo que non hai nin un solo pai, nai, que queira que o seu fillo viva peor ca el. Claro. Entonces, eu creo que no momento en que os pais puideron darlle unha educación aos fillos porque o Estado así o permitiu, eu creo que moitos quixeron que os seus fillos falasen castelán porque estaba asociado a un progreso económico. E á vez, a escolarización facilitou saber castelán e a partir de aí eu creo que é donde é máis, ela pregunta pola retracción así máis xeral, no? Despois, claro, están os factores, é dicir, os factores todos que arrastramos negativos, iso inflúe, pero inflúe hasta o punto de que no momento en que podemos, esta é a miña opinión personal, claro, no momento en que os nosos devanceiros poden ver aos seus fillos falar castelán, estudiar castelán e triunfar e que se dediquen a algo máis, eu creo que iso é fundamental. Non sei se máis ou menos me expliquei, non me quero podo incidir un pouco máis, pero esa é a miña perspectiva. Esa é a miña perspectiva. Totalmente de acordo. E agora o acceso nas últimas décadas á información, ás comunicacións, á globalización, A globalización, sí. As tecnoloxías, eu creo que están sendo letais para a lingua galega en moitos aspectos. É certo que no franquismo sentouse esa mentalidade de medo, de represión e tal, que foi o que fixo que xa nese período comezaran a educar os seus fillos en castelán, polo que ti dis, pero nas últimas décadas é tremendo. Claro, a día de hoxe un rapaz que ve Netflix, HBO, TikTok, etcétera, non ten nada en galego e son os seus espacios de referencia. Sí, eu mira, eu teño toda a miña familia galegofalante, o meu entorno teño un privilexio increíble porque é galegofalante e demais. Pero eu creo que se nacera en 2025, tiña moitas probabilidades de falar castelán. Estou casi seguro, porque como acabas de comentar ti ahora, a globalización, todo o tema de multimedia, audios, podcast, está todo feito en castelán entonces é bastante complicado, vamos, criar, entonces eu, de verdad, desde aquí o digo, se alguén ten fillos e os está educando en galego, ten un meritazo moi grande, moi grande. Efectivamente. E tamén, bueno, entrando así no final, sí que non quería deixar de preguntarte un pouco de ti no teu podcast agora mesmo ampliaches, non, aí a divulgación noutras redes sociais, TikTok, Instagram, etcétera, pero tamén, quero dicir, usas algunha estratexia para que os podcasts máis vellos sigan tendo reproduccións? Porque ademais, non sei no teu caso, pero eu noto moito que moitas reproduccións téñoas nos últimos capítulos que publico e, sin embargo, non sei, hai un ano ou así, Tes que estar pois logo divulgando en redes e tal, porque perden forza, etcétera. Entón, é un poquiño eso que ti agora, se non me equivoco, non? Tes esa divulgación tamén en redes sociais, alén do podcast, tamén un pouco as estratexias que usas pois para dar a coñecer estes capítulos. Sí, os capítulos máis antigos vanse quedando aí, ademais moita xente escúitame por Spotify, e Spotify tal e como o teño montado, pois solamente permite escoitarse os 20 últimos. Claro. E que pasa? Que eu sempre lle digo, a xa non é a primeira vez que me dicen: "Ah, o teu capítulo sobre as mulleres medievais de Galicia, onde o tes? Que xa non aparece". E eu: "Onde non aparece? Estou casi seguro de que estás buscando en Spotify, tal, tes que ir a iVoox, que en iVoox están todos". Claro. Entonces, sí, os antigos, pois, a xente xa non baixa, teño casi 100 episodios, eu creo que a xente xa non baixa tanto. Entonces sí que é verdad que hai que insistir un pouco máis, pero bueno, eu aí xa insistir co dos programas e demais, xa non o fago tanto. Como dis ti, o que fago ahora últimamente, desde hai uns cantos meses, non podo dicir un ano porque aínda non, empecé me parece que en maio ou abril do ano pasado, é facer vídeos curtiños pa Instagram e pa TikTok. É unha maneira que teño de darme a coñecer, porque hoxe en día parece que Instagram, se non creas reels, penalízate no algoritmo, no? Entonces é unha maneira tamén de ir estando na onda, estando na ola, de querer que a xente, pois iso, se, eu nun principio nunca quixen facer vídeos, pero eu penso, jo, va, se van deixar de consumir Descifrando a Historia por non facer vídeos así curtiños dun minuto e medio ou de dous, que é raro que os faga de máis duración, pois só teño que meterme aquí e é o que hai, que bueno, que vós tamén o facedes, que eu tamén vexo os vosos vídeos tanto no TikTok como no Instagram, o sea, <laughs> é unha cousa que eu creo que pensamos todos, no? Que temos que estar aí, porque Hai que senón estar é aí. difícil, é difícil. Aínda que ás veces é agotador ter que estar facendo vídeos e cumplindo os caprichos, non, dos algoritmos, pero bueno tamén algo que che quería preguntar, mira, que tiña en mente, que quería deixar po final, ti es aí, esa zona da Cañiza, se non me equivoco, non? Sí. Quería preguntarche, porque algo, por exemplo, un post que funciona moi ben en Orgullo Galego é cando teño falado do seu topónimo, non? E da súa castelanización. E ademais de que sorprende moito, á vez tamén moitísima xente da túa zona dicindo, oh, lembro meu avó, meu bisavó, que todos dicían así. E entón, na túa experiencia, quero dicir, ti telo... Eu, cando fun dar unha charla o ano pasado tamén alí ao instituto, os rapaces non sabían nada de eso, salvo algún que lle escoitaba ao seu avó, pero logo cando preguntaban na casa, posteriormente dicían, sí, os meus bisavós falaban así. Non sei no teu caso o tema do topónimo, si tes escoitado algunha vez a súa forma galega, digamos. Pois, ahora mismo, xa che digo, mentiríache se che dixera que sí, que tal, pero pasa o mismo que che dixeron. Eu sei que lle chamaban Caniza, e moita xente de certa idade chamáballe Caniza, e así mo transmitiron e demais. É unha realidade moi grata. Que esa é outra das cousas que a mí me molesta, que a xente dice: "No, é que sempre se dixo Cañiza". E con iso un montón de cousas, eh? De sempre se dixo tal, no. Eu de toda a vida, que vida? A túa? Mira que tes 40 anos, eh? Vamos a ver <laughs> que Ou 60. Estaste olvidando de mil anos, estaste olvidando de mil anos anteriores. Entonces, efectivamente, e despois, claro, debeu caer así en desuso, porque sí que é verdad que nos documentos oficiales, todos que eu incluso entrei no arquivo da Cañiza, do Concello, para facer o meu traballo, que eu fixen o meu traballo de fin de máster sobre a Cañiza, sobre a miña zona, sí que é verdad que non hai ni uno solo que eu atopara que puxera Caniza. Pero claro, son documentos feitos en notarios, administrativos e demais, que están feitos en castelán, entonces é Cañiza, claro, la Cañiza, de feito. Pero bueno, eu o problema, a min gustaríame que se galeguizara, por suposto, pero eu creo que a xente incluso, unha, non coñece o tema, como ti ben acabas de dicir, e dúas, hai algún que dice: "Va, a min sóname máis galego Cañiza que Caniza". Hasta teño escoitado eses argumentos. Sí. Entonces eu aí non me meto. É complicado agora mudalo, igual que o tema de Manzaneda ou así. Sí, é complicado, sí. É complicado, pero bueno, é un tema, a verdade, que moi interesante. Tamén, outro, entrando xa nas últimas preguntas, vouche facer así preguntas máis curtas, e Vale. Como valoras ti a comunidade de podcast en galego? Pensas que vai medrando, cada vez vai a máis, é diversa? A comunidade de podcast en galego está, o sea, increíble. Paréceme, como che dicía, no, que todos aprendemos de todos. Sí que é certo que eu noto que houbo xente que xa deixou de crear bastante, e que ao final continuamos uns cuantos que máis ou menos xa sabemos quenes somos, pero A pandemia deulle un boom, pero logo, así como rematou a pandemia. Eu son moito diso, eh? Eu penso como a ti, eu creo que foi a pandemia que tal, e despois tamén permíteme dicir unha cousa que ao mellor non é moi, non vai ser de moito agrado pa moita, pero eu creo que tamén hai xente que crea con afán de conseguir algo. Xa. E hai veces que non chega, porque é así. Entonces non podes facer as cousas por pretender chegar a X sitio, no, ou que xa en 2 meses, no. Eu creo que se queres conseguir cousas, que iso está ben e é lícito, eu creo que tes que esforzarte un pouco máis e ter unha constancia e unha perseverancia no tempo máis prolongada. Iso é, vamos, o maior exemplo es ti, é Orgullo Galego. Non hai maior exemplo. A min sempre que me preguntan, sempre digo a constancia e a paciencia é a mellor ferramenta. Logo é certo que hai xente que diste, bueno, logo cámbialle a súa situación de vida e teñen que deixalo, non pasa nada, pero moitas veces queremos que todo funcione un momento e non, hai que ter moita paciencia, é o que hai. Exactamente, mira, o que facedes, o que fas ti, indo polos institutos, o que fas por facendo os twitch, subindo despois ás plataformas, a divulgación por redes sociais. Iso é a xente que crea, que eu sei no de primeira man, iso é un traballo enorme, enorme e moi gratificante en algúns aspectos, pero é un traballo enorme, non deixa de ser un traballo enorme. Entonces, o que a xente non pode pretender que se tú creas en galego e en 2 meses é que te chamen pa facer unha conferencia en París, non vai pasar. É dicir, tes que ser unha persona constante, perseverancia, o que tamén falábamos ao principio, tirar pa diante, nada é perfecto, tes que seguir, vas mellorando co paso do tempo, a xente tamén cho vai dicindo se lle gusta ou non X cousa, de forma respetuosa a maioría. Entonces hai que ter un pouco de entonces é unha boa comunidade, pero eu sí que creo que lles falta moita constancia a moitos. Iso creo eu. Efectivamente. Sí. E, por exemplo, dentro desa comunidade de podcast en galego, cal destacarías ti que pode ser doutra temática que digas ti, bueno, pois este podcast Mira, gústame. E tamén fora do podcast en galego, outro podcast que nos poida recomendar. Vale. Eu de podcast en galego e tal, as rapazas de Faiado Podcast son tremendamente graciosas. Son unhas rapazas moi graciosas. Eu a verdade é que escoito as sígoas, fanme moita gracia, as cousas como son. E despois, fora da temática, claro, de historia, porque de cultura e demais consumo varios, consumo a ti, e como xa che dixen, os que houbo, que son os de Bailando con Reis e Raíñas, o de que dirán os rumorosos e demais, eses todos están xa, <laughs> claro, porque son de historia. E despois, recomendado así a nivel en castelán tamén, non sei se pedías en castelán. Sí, efectivamente, sí. Pois non escoito ningún, creo, en castelán. En castelán, de vez en cuando, a min gústame bastante o fútbol, pois algún programa de radio de fútbol, pero non sei se recomendalo apenas, porque total non... Que tamén a xente que nos está a escoitar, pois se lle interesa tema de fútbol, eu aí tamén aproveito para facer propaganda. Hai dúas canles que son Non Vale Furar e Fica coa Bola, que son en galego e moi interesantes tamén. Sí, aparte tran a nivel galego, ostras, eu estou mirando así últimamente algúns deles, entrevistas con galegos, con exfutbolistas, con futbolistas galegos, o sea, tremendo, está moi ben, eu alégrome un montón, sí, eu sígoos e consúmoos, o sea que... Pero claro, así a nivel castelán non escoito moito, solamente iso, fútbol, porque eu son así... Ah, bueno, os de vez en cuando non os consumo en forma de. Non os consumo en forma de audio ni nada, pero de vez en cuando os de Tenías que haber tirado do Celta. Ah, Este, sí, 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 sí. Ese sigo bastante tamén, Sí. Porque bueno, eu, é o equipo que máis sigo, o Celta. O teu equipo, sí. Sí, eu sei que tú eres do Pontevedra, Sí. O sea que todo ben. Sí. Pois sí, pois sí. E tamén un pouco, quero dicir, que obxectivos tes ti agora co podcast a curto e medio prazo? Quero dicir, por unha parte, o podcast ten garantida esa continuidade, e por outra parte, si dis ti, bueno, pois teño en mente facer isto ou este tipo de cousas. Sí, eu o podcast, eu creo que o vou ter bastante máis tempo. Que pasa? Que sí que é verdad que me vou centrar a curto e a medio prazo, voume centrar en crear máis contido para redes sociais polo tema que falábamos antes do algoritmo. Pero sí que é certo que o podcast pa min é unha base moi importante porque me permite falar con xente moi top. Pero os vídeos é o meu, entonces o meu obxectivo a largo prazo é que teño desde o principio, chegar a canta máis xente posible, porque eu quero que canta máis xente posible sepa a nosa historia, mellor, porque escuitar aquí e escuitar alá é importantísimo. Espallar o coñecemento é importantísimo. E despois a medio tal, a medio prazo, ou bueno, ou a largo prazo o que sea, a min tamén me gusta facer cousas fora do podcast, ou que sexa divulgar por aí, facendo charlas ou o que sea, tamén é unha das cousas que eu pretendo facer, o sea que, xa che digo, divulgar, que é o que máis me gusta ahora mismo, fago o que me gusta, eu sei que non o fago por, vamos dicirlo así, entre aspas, postureo, farío houbera recompensa ou no, e sempre e cando teña tempo, que iso tamén é importante, que de momento teño tempo, mira, eu encántame o que fago, e mira, estar en parte falando agora contigo aquí nunha das canles que inspirou o que hoxe en día fixen, pois mira, eu creo que non hai mellor cousa que iso. E tamén un pouco, pois pa xente que nos está a escoitar, que teña interese pola historia de Galicia, que libros lle recomendarías ti que penses que son interesantes para iniciarse e ademais cales son os teus libros e referencia en canto á historia? Para iniciarse eu sempre recomendo pois o libro de Historia de Galicia de Anselmo López Carreira ou o libro de Historia de Galicia de Ramón Villares, que hai perspectivas diferentes aí, porque os dous fan as cousas diferente. Despois, tamén o libro de Martín Fernández Calo, que fala de o poder e as estruturas sociais na Galaecia, que fala do reino suevo, fala moitísimo desa construcción, tanto, é dicir, do poder tardorromano, a construcción suevo, bueno, é dicir, finais do Imperio Romano, Reino Suevo e despois do Reino Suevo e chegada dos musulmáns a Galicia. Ese período é moi importante tamén. E despois, mira, se queren saber de reis e raíñas de Galicia, os Hermos ten un libro que é iso, non sei como se chama, como, tú sabes, Reis e Raíñas de Galicia. Ou algo así. Sí, Reis e Raíñas e Galiza, eu teño unha conversa tamén subida en YouTube con eles que é Pois eses. Reis e Raíñas e Galiza, mil anos e seu, un reino. Un reino de, sí, mil anos dun reino de seu, sí. Efectivamente, a min ese tamén me gustou un montón. Despois, así de temáticas, claro, xerais para, eu creo que é o mellor para ir conocendo da pregunta da historia de Galicia, o mellor sempre é cousas xerais. Despois, se queren conocer pois o tema de historia do idioma de Galicia e represión e tal, eu creo que o de Carlos Callón é básico tamén. Despois, de temas máis concretos, aí claro, xa me terías que preguntar algún tema en concreto, pero eu así a nivel xeral de idade moderna, sí, así de idade moderna, pois con que lean algo así de Ofelia Rey Castelao, que é moi boa tamén, pois eu creo que xa van bastante servidos. E despois, unha vez que empezas co máis xeral, xa podes ir ao concreto. Pero se non tes nin idea e tal, eu creo que eses son os mellores. Identidade tamén, Identidade, non sei, de Ramón Villares, é un libro que é de identidade, que fala das construccións todas de identidade do celtismo, da Revolución de 1846, bueno, do Mártires de Carral, fala tamén de Pardo de Cel, de Pardo, fóiseme, o nobre, Pardo de Cela. Pardo de Cela, sí. Sí, vale, que. Sí, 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 sí. E aí tal. É dicir, gústame, a min eses temas gústame bastante, libros así que reflexionen sobre temas históricos que construen identidade. Logo hai tamén hai a xente, se se quere xa iniciar temas moi concretos, o libro de Anselmo López Carreira, o de O reino medieval de Galicia, Sí, que ese é é moi un básico un do reino, básico. se queres saber da Galicia medieval é espectacular, o sea, increíble. Sí, Sí, logo a moi boa nivel recomendación. tamén, a nivel de antropoloxía, de, bueno, de como se vive en Galicia, hai moitísimos, eso, pois, máis recentes de Rafael Quintía, Antonio Reigosa, bueno, hai moito por aí. Ah, se queren saber da vida cotiá tamén, Xavier Castro, de Servir era o pan do demo, o último que sacou sobre comida, é dicir, é un historiador que se dedica á gastronomía. Tamén o sea, gastronomía histórica, por así dicilo. Tamén é moi bo da vida cotiá, é impresionante. Impresionante. Aí queda tamén a xente, din por aí Lixón Toloxana. A ver, ahora. Non sei que tal agora. Parece que ben, se che vai ben, non? Sí, ahora parece que sí. Sí. Tamén, pa entrar xa nas últimas dúas preguntas, quería preguntarche un pouco que che aportou a ti este podcast en canto, por exemplo, a exposición, non? Xa sexa de, falábamos antes un pouco de comentarios, pero tamén recoñecementos, premios, a nivel de aprendizaxe, a nivel persoal. O que eu che dicía, eu ao principio era que nunca, cando estaba na carreira e tal, nunca me imaginei que iba a falar con personas tan relevantes da nosa cultura. Falei con personas increíblemente importantes e con autoritas nos seus temas impresionante. Entonces iso aportoume un montón, falar con esa xente. Eu dicíalle a Carlos Callón outro día, cando gravábamos o programa, díxenlle, no fondo é un pouco egoísta o que vou dicir, pero eu os podcasts fágoos por min tamén, porque aprendo tanto, tanto, tanto de Claro. vos, vou eu logrando tantas perspectivas das cousas, vou logrando que é imposible que isto todo non me aporte. E incluso che digo máis, onde máis aprendín historia de Galicia, verdadeiramente, foi facendo isto, sin duda, o podcast. Foi cando máis aprendín, foi cando máis sempre, máis lin en profundidade, máis dediquei a ler artigos, teses de doutoramento incluso, que me tuven que ler algunha, foi cando máis me especialicei, por así dicilo, e aínda o que me queda, porque eu aínda a día de hoxe eu non sei casi nada. Sigo, continuo, e iso o que máis me aporta o podcast, o que máis me aporta é manter viva as ganas de aprender historia de Galicia continuamente, porque unha vez moitas da xente que estudia historia e despois pois consigue traballo de outra cousa, que eu tamén teño traballo de outra cousa, pero eu teño esa fortuna de que como teño o podcast, pois, oe, vou sempre eu refrescando as cousas que estudiei e á vez mellorándoas. Entonces, eso por un lado. Despois o que falabas ti de premios e demais, sí, tamén a nivel de no seu momento, que ganei que dei os premios da Diputación de Pontevedra, estes da Xuventude, presenteino por presentar, a verdad, non me esperaba e quedei terceiro. Pois tamén foi un motivo de alegría. E despois tamén o que che dicía, no, de algunha recompensa de estar en X sitios, Na Radio ir de Galega estiveras, non? Exactamente, estuve no verán durante un meseciño aí con Clara Rial, facendo uns pequenos programas todos os martes, creo que eran. Oe, experiencias que te vas levando, apasionante todo, sabes, cando fas así cousas fora do podcast é bastante. Despois estuve en Santiago tamén dando unha charla barra debate, bueno, vas por aí aparecendo tamén na prensa de vez en cando, non moito, pero tampouco máis ca outros tamén, que eu sempre o penso, non aparecer na prensa non significa que estés facendo as cousas ben, porque moitos aparecen porque Xa, xa. son amigos de ou Sí. Sí. Porque eu creo que vós podíades aparecer máis, por exemplo. Sí, no, nós non Era unha aparecemos moito. Exactamente. Entonces, hai proxectos que son moi bons, pero por X pensamientos non se aparece. Bueno, pois aí queda a cousa. Eu intento, xa che digo, disfrutar de todo o que fago e cando non se dé Claro. máis, non se dé máis, pero esperemos que non sea aínda o momento. E xa che digo, disfrutar da historia, de divulgar a historia de Galicia, dos comentarios que van chegando da xente, de todo o que poida divulgar e me deo tempo. Noutras plataformas, na radio ou donde sea, ou nas cousas que veñan, ou nalgún artículo ou cousas que eu poida escribir no futuro, que sea sempre orientado a divulgar a nosa historia. E ademais non sei se che pasa contento a ti non sei... Aportar a nivel personal un 10. Pois mira, perfecto. Non sei se me escoitas, que se che cortou aí un pouquiño. A ver, Sí, que se lle escóitote, sí, escóitote, no? pero volveume ir mal outra vez. Ah, nada, non sei, o que Sí, che iba a entón preguntar, non cortei sei se acá. che pasa. Ah, vale. Non sei se che pasa un pouco como a min tamén de dicir despois este tempo divulgando todo o tema de historia, que dis ti, joa, gracias a isto, canto aprendín e que diferencia respecto a hai 2, 3, 4 anos, non? Por exemplo. Sí. <laughs> Increíble, sí. O sea, Eu xa te o que digo, che aporta o podcast ou todo isto, non? Sí. O que me aporta o podcast a nivel de conocimiento de historia, de xentes, todo, é moi importante pa min, claro. Iso sin duda. Forma parte xa, por así dicilo, da miña personalidade, <laughs> practicamente. E por último xa, que eu quería preguntarche eso, pa xente que nos está a escoitar, que consello lle darías a unha persoa pois que quere comezar a gravar un podcast en galego, tanto a nivel de, bueno, temática, técnica, tema montaxe, eso, pois, tema de recortar audio, bueno, todo iso, todo ese tema técnico e de temática, eso, que consello lle darías? Eu creo que aí podemos facelo entre os dous porque <laughs> eu creo que os dous máis ou menos sabemos o que falábamos ao principio. Ao fora do técnico, non desistir. Vas facer as cousas mal ao principio, non che vai quedar todo perfecto, e sobre todo se eres amateur, como somos nós, como éramos nós ao principio, e tal. É dicir, tes que continuar. Tú o que non podes facer é deixar de facer X cousa porque no, é que o sonido non é de todo o mellor posible e a imaxe tampouco, no, é que eu teño que gastarme 500 euros nunha cámara e facer un estudio e tal e cual, no. No, porque entonces non empezamos nunca, non empezas nunca. E a partir de aí, a nivel técnico, eu non son o mellor <laughs> pa dar consellos técnicos, pero sí a invertir nalgún tipo de micro co que te sintas cómodo, obviamente, iso é básico. Eu o que sí que mellorei foi eu teño uns cascos ahora que me escuito a min mismo cando falo. Eu creo que iso é un bo consello porque sempre modulas mellor, é unha cousa que ao principio non facía, e unha vez que os teño, sí que me dei cuenta na diferencia á hora de falar e da entonación e de todo, porque me escuito a min mismo, entonces sei cando mellor teño que facer as pausas e demais. Despois de edición, eu edito con Audacity, tampouco me podo permitir moito máis. E despois, se quere facer vídeos, claro, eu edito con CapCut, eu non sei ti, e vaime bastante ben. Sí, eu tamén. Ahora hai que pagar. Sí, ahora hai que pagar por moitas cousas, <laughs> pero sí, eu edito con CapCut e vaime bastante ben, é bastante dinámico, axúdame a construir así tal. E despois comprei uns micros pa o móvil, pa facer vídeos vamos, pa facer os vídeos e tal, que tamén me van bastante ben, non son os máis caros, creo que me valeron 30 euros, <laughs> non recordo ben. O sea que Sí. <laughs> moito E máis consellos tamén non. Eu tamén quero recomendar a xente que si busca en Google, pon Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, aí aparte de crear, atopar a moita persoa que crea contido en galego, podcast, Sí, somos etcétera. socios. Efectivamente, aí tamén teñen varios vídeos, varios tutoriais no que che ensinan a traballar todo iso, que eu teño aínda pendente por ver algún pa mellorar cousas, pero é un bo inicio tamén pois verse eses vídeos que che van a ensinar a túa canle de YouTube, o teu podcast, etcétera. Sí. O sea, moi boa recomendación, totalmente. Hai varios vídeos que che ensinan a editar, crear e demais. O sea, que ben. E xa para rematar, non sei si eso, nos podes dicir aquí eso, que si tes previsto ahora próximamente sacar unha conversa con quen, etcétera, un pouco, ou algún vídeo que vayas publicar en redes sociais, por bueno, que sirva tamén de gancho pois pa que a xente vaia ás túas canles. Vale, vou publicar en breve, pa semana ou así, isto podo, non hai problema. Vou publicar un vídeo que vou falar sobre a vida comunitaria e a axuda mutua. Da vida campesiña en Galicia no pasado, cos seus conflitos e cos seus cas súas cousas boas e as súas cousas malas. A verdade é que eu creo que vai ser bastante bonito, creo que a xente lle vai gustar. E despois espero que este ano pois haxa así unha sorpresa máis grande, pero xa co paso dos meses. Co paso dos meses. Sí, a ver se hai unha sorpresa máis grande podemos comunicala. Pois dito queda, animar a xente que nos está a ver ou a escoitar, que siga a túa canle de iVoox, de Cifrando Historia, de Spotify, tamén o Instagram, o TikTok, etcétera. E nada máis, pola miña parte, bueno, darche as grazas pois por poder vir hoxe aquí a esta canle de Orgullo Galego. Eu xa, como digo, tiña en mente facer xa esta conversa hai tempo, pero bueno, ao final, por unha cousa ou por outra, non o fas cando un quere, pero a verdade que te tiña moitas ganas de poder xa facela. Aparte, eu lémbrome de ver unha túa, creo que foi con Fran da Lobeira, xa hai 2, 3 anos, creo. Sí. Sí. Sí, 2, 3 Sí. anos, e aí foi cando dixen, bueno, teño que traer a este rapaz, ao final, bueno, tardei 3 anos, pero... Bueno, mellor, que un sempre... Pero nada, pero eso, como digo, parabenizarte polo traballo, porque é tremendo e ademais é un traballo único no, supoño que por desgraza, porque es a única persoa que está divulgando, aparte dun xeito impresionante sobre a historia de Galicia, con un éxito evidente, e como digo, eso, pois darche as grazas por vir hoxe aquí. Eu darche as gracias a ti por terceira ou cuarta vez tamén, Borxa. Gracias por dicir, bueno, gracias por invitarme, gracias por dicirme co contido que fago é bo, e iso, e pode ser mellor, iso anima. Eu desde aquí dicirche e repetirche tamén que de verdad fostes desde Orgullo Galego moi importantes para crear esta conta, isto de verdad que o podedes dicir e podedes vos sentir orgullosos porque é así, é como a miña conta seguro que hai máis xente que decidiu crear por vos, siga así divulgando e defendendo a nosa lingua e a nosa cultura polos institutos, por onde faga falta, redes sociais e os demais. Obviamente aos tontos non se lles contesta, pero a xente que é máis respetuosa, sí. E xa te digo, fas unha labor moi, moi, moi boa, e non é porque eu agora estea aquí, isto xa o penso desde fai anos, xa o pensaba antes de crear nada, e sigo pensando, estás indo polo bo camiño desde o meu punto de vista, fas un contido que eu consumo, que moita xente consume, tes moitos seguidores, non sei que máis dicirche que, vamos, o sea, Nada, non é solamente pola túa parte, senón que é unha cousa que vamos, Orgullo Galego, por así dicilo, eu creo que nuns anos é un símbolo, eh? É un símbolo das redes en galego. Eu que diría que sí, eu creo que é unha das plataformas con máis simbolismo dos últimos anos e desde a era de internet, eh? Porque un proxecto que dure tanto tempo así é complicado. É complicado, pero bueno, eu eso, joa, darche as grazas porque, como digo, tamén anima moito pois recibir, joa, ese tipo de comentarios e tamén iba a dicir antes de que marches, aínda que a xente xa está marchando, pero aínda queda, que agora mesmo David na súa conta de Cifrando Historia ten de Instagram ten 7138 seguidores, entón a ver se lle damos aí un impulso e tamén vai medrando, que eu sempre digo, si medra a túa conta, medra o coñecemento de historia de Galicia, así que nada, animarvos a seguir as súas redes e pola miña parte, como digo, darche as grazas e seguimos en contacto Vale. para novos temas. Perfecto. E nada, darlles gracias á xente que pasou por aquí, por lo menos para escuitarnos, e a que vai a pasar nun futuro por YouTube. Graciñas a ti. Chao. Chao, chao. Chao, gracias, boa noite. Bueno, agardo que vos gustase a conversa, e a verdade é que tocamos temas moi interesantes, moi diversos. Eu tiña pensado esta conversa de verdade para 50 minutos, máis ou menos. Ao final levamos, bueno, aí marca 1h40, pero levamos de conversa un pouco menos, 1h32, 33. Pero bueno, agardo que vos gustase e, como sempre digo, mañá quedará subida en formato podcast en iVoox, Spotify, quedará subido no YouTube. Estade atentas e atentos porque esta fin de semana anunciamos as cuartas xornadas online sobre Entroidos e Galiza. Comezará a vindeira semana, e estade atentas e atentos porque vamos tocar temas moi interesantes. Deixámolo aquí, que xa son horas, non? E xa supoño que algunha xente terá que cear ou xa ceou, e darvos as grazas novamente polo voso apoio. Como digo, tamén pois pedirvos que nos sigades no iVoox, no Spotify, no YouTube, etcétera, e seguimos coas conversas. Boa noite, graciñas, chao.